O alcalde de Ribeira desminte por completo as acusacións do Partido Popular e insta a súa voceira a unha rectificación pública. Luís Pérez Barral amosou o documento de notificación da comisión enviado o pasado xoves día 30 de xaneiro. Dentro do Partido Popular estáse acusando de maneira falsa ao Goberno Municipal de Ribeira dicindo que non lles chegou ningún tipo de convocatoria. Pero onde hai papéis, calan bocas, aquí mesmo podemos ver como hai unha convocatoria asinada non só por min como alcalde de Ribeira, senón tamén polo secretario municipal que dá fe e dá constancia de que as cousas se producen no momento en que se producen, e esa convocatoria está asinada o pasado xoves 30 de xaneiro ás 2:30 da tarde. Por tanto, dende o xoves pasado, teñen acceso a toda a documentación que se vai a debater na comisión informativa e despois no pleno do xoves. Estamos seguros non de que a oposición de Ribeira, conformada polo Partido Popular, pode facer todo tipo de críticas, pero non faltar á verdade. É dicir, o Partido Popular está mentíndolle á veciñanza de Ribeira cun único obxectivo, que é danar a imaxe do goberno local que está facendo as cousas como se fan habitualmente e tamén con transparencia e participación. O alcalde de Ribeira quixo tamén defender o labor dos empregados municipais que o PP está a poñer en dúbida, polo que exixe unha desculpa pública por parte da voceira popular. Eu exixo que o Partido Popular pida unhas desculpas públicas polas acusacións tan graves que acaba de facer dicindo que o goberno municipal maniobra para evitar que os grupos da Corporación Municipal teñan toda a documentación disponible para poder acceder a eses proxectos que se van a debater en pleno. Eu afirmo que iso é falso e non só o digo con convencemento, senón que tamén o atestigua o secretario municipal do propio Concello. E despois, unha segunda cuestión, quero destacar que os profesionais do propio Concello, os traballadores e traballadoras, non teñen ningún tipo de culpa á hora de facer este tipo de convocatorias. Estamos vendo que o Partido Popular está danando tamén a imaxe de todos os traballadores e traballadoras do Concello, a quen lle dou o meu apoio, e quero resaltar que son uns profesionais dos pés á cabeza, e teñen o apoio non só meu como alcalde de Ribeira, senón de todo o goberno municipal, que sei que están facendo un bo traballo, convocan as comisións informativas, os plenos e calquera órgano colexiado en tempo e forma, e esa información está canalizada polos medios habituais, que neste caso é unha notificación pública a través da sede electrónica do Concello de Ribeira.